chega esta época e que facer caladas ovellas pois é un auténtico quebradero de cabeza pros gandeiros, pero ollo que hoxe lles imos a contar unha solución totalmente innovadora para esa la que hoxe en día está considerada un residuo que ninguén quere. Chegou a época de rapar as ovellas, un xesto esencial para que non sufran estrés nos días abafantes de calor. E aínda que é necesaria, a rapa das ovellas trae de cabeza aos gandeiros. Galicia arrastra dende hai anos un grave problema co excedente acumulado de la, e que a nosa comunidade acumula cada ano 500.000 kilogramos de la sen uso. Xa o pasado ano, nos contaba Alberto, gandeiro lucense, a enorme cantidade de sacos de la que tiña dende hai anos amontoados. Esta debe levar 2 anos aí, 1 ou 2 anos, e xa ves, apreciase, mira, está toda pelotonada, xa está tal, pero bota así moitísimo tempo, non se desfai, non é un produto que seña fácil de compostar nin eliminar. A la pasou de ser o tecido estrela a converterse nun problema económico e mesmo sanitario. Hai anos, esta recollíase nas explotacións para trasladala a lavadoiros en China, onde se preparaba para ser comercializada. Este negocio paralizouse coa pandemia, cunha alza dos prezos do transporte, polo que as empresas que a recollían deixaron de facelo. Ademais, hoxe en día non hai demanda suficiente de materia prima. As empresas apostan polo sintético e as que aínda a traballan prefiren comprala noutros países por ser máis barata e de maior calidade. Aínda que os gandeiros quixeran desfacerse dela, non poden, xa que a la é un residuo. Nin se queima, nin se pode compostar, nin se pode botar ao lixo común. Moitos optan por diversificar o seu uso. Xa non son un material para roupa, senón que tamén é excelente para artesanías e como illante térmico e acústico de teitos e paredes. Pero ollo, porque podería haber outro uso para ela nas hortas. Bueno, pois moi atentos, porque hoxe lles imos a falar, Bernardo, dunha solución innovadora, alá como sedimento dese solo, como abono, non? Sí, a máis dos usos que ten, ímolos ver, porque o máis coñecido é o uso téxtil, mantas, xerseis, bufandas ou colchóns, porque é quente, porque é transpirable e porque é resistente. Tamén se emprega, ollo, na construción como illante térmico e acústico, e no campo como fertilizante natural ou abono, sí, como abono, xa que libera nutrientes pouco a pouco. Iso sí, aquí entra a lei. Para usala como abono non chega con esquilala e botala ao campo. Ten que pasar antes por hixienización, compostaxe ou un tratamento que elimine bacterias, parasitos ou residuos. Algunhas comunidades mesmo permiten mesturas con esterco para facer compós, pero con límites e controis sanitarios. En cambio, para usos téxtiles, artesanais ou de illamento, a normativa é algo máis flexible, por iso recupera protagonismo alá na artesanía, no deseño ou mesmo para absorber derramamentos de aceite. Pero volvendo ao campo, para coñecer mellor os beneficios da la como cobertura dos cultivos. Alba, metícheste de cheo na faena. Pilladesme traballando, porque hoxe no termómetro imos aprender a utilizar a la como abono. Para iso estamos con Tamara. Tamara, como é isto de que a la podes utilizar para facer abono? Pois mirade, a la poden usarse para moitísimas cousas. Eu uso na artesá, con ovella viva, con meu compañeiro, e toda esa la que non usamos para artesanía decidimos engadila a horta, porque vimos que ten moitísimos beneficios, evita erosión, ten control de humidade, lles encanta seres como as arañas e outros insectos, evita que salgan ervas que non precisamos, que por suposto que son todas boas ervas, pero algunhas nos nosos cultivos pois preferimos que non estean, e gracias a la pois tamén temos que regar moitísimo menos, porque a la absorbe o 30-40% da agua do seu peso. Estamos nun momento de esquilar ovellas, entón moitos gandeiros teñen la acumulada. Calquera pode facer isto na casa? Calquera, todo mundo que teña gandeiros ao redor, as gandeiras e gandeiros van a agradecelo moitísimo, porque alá se considera un residuo, que é algo que xa moita xente estamos intentando que se considere o que é, darlle o valor de materia prima, porque ten moitísimos usos, además de o acolchado na horta, un abono que dá nutrientes, porque fixa nitróxeno, ten carbono, ten minerais, pero a maiores pois é unha fibra
que antes era moi valorada e ahora está un pouco en desuso, así que vamos a valorar alá, por favor. Agora que estamos facendo? Separando alá, non? Sí, agora mesmo o que estamos facendo é abrila un pouquiño para que penetre tamén mellor toda a agua da chuvia que absorba mellor, pero aínda así sí que se pode tapar, vale? Porque todas as fibras permiten que penetre. Pois calquera pode facer isto na casa, pero se queredes aprender a facelo, Eva, vou contigo, na casa das Insuas poden aprender, non? Efectivamente, aquí estamos no Prado da Ponte, relacionado coa Casa das Insuas, no medio dos bancais que temos grazas ao curso de Horta Agroecolóxica, coordinado pola Asociación de Custeio do Territorio e a Asociación Estruga. Pois todo o mundo aquí a aprender a utilizar alá como abono, unha solución perfecta. Imos a traballar, veña.